Loitador, non te deteñas. Ten cada hora novo alento. Segue a luz que te ilumina. Mira co tío para o ceo. A un lado e a outro do camiño atoparás pinchos e rebos. E da estulticia e da envexa ladraranche os cans famentos. Loitador, non te deteñas. Levas a verdade no peito e a estrela que te guía ten resplandores eternos. Sexa como sexa a túa loita diaria, a fisioterapia pode facer moito por ti. Para a túa recuperación, para a prevención e para a mellora da túa calidade de vida, déixate guiar polo teu fisio. Porque o teu corpo é o teu mellor aliado, confía nas nosas mans. Colexio Oficial de Fisioterapeutas de Galicia.